Unha trintena de cerqueiros galegos poderán deixar de faenar para despezarse. A falta de cotas e a escaseza de especies clave como o xurelo provocan esta decisión. O cerco galego pode perder ata 29 embarcacións desta frota por varios motivos. Os que máis destacan son a falta de cotas e de relevo xeracional. Os barcos pertencentes á Asociación de Armadores de Cerco de Galicia, a Cerga, non poden faenar pola escaseza de recursos nas augas galegas, polo que os armadores optan por despezalos. Bueno, esta decisión é unha tristeza, porque eu se digo, cada vez que se desguasa un barco non volve para o sitio, entonces o que había que tratar era de aguantar os barcos todos cantos temos, que xa non temos tantos, porque a flota desguasouse un montón. Que pasa con estes barcos? Estes barcos estaban vivindo todos do xurel, e vivían da sardiña ahora cando se abre, e aguantaban do xurel. Deixouse botar esas descargas masivas de xurel que se botaron. Estuvémoslo avisando porque levábamos 4 anos a machacar. Os políticos nin caso, e agora temos o que temos. Entón, claro, agora a flota non é capaz de vivir con 1000 kilos de sardiña, nin con 1200, non hai maneira. Xa que na zona non se está pescando xurelo. Blanco afirma que se chegou a esta situación porque os políticos non escoitaron as demandas dos traballadores do mar. Estes barcos podían estar aquí e defendéndose, pero non quixeron, bueno, pois arruinar o caladero. O que ten un barco que tal, desplaz, por exemplo, agora a flota está toda en Avilés, está toda en Gijón, está toda por aí, pero tens que ter un barco para poder estar aí. E o que non o ten, pois ten que morrer. O representante da Cerga apunta que despezar as embarcacións non é o camiño. Porque non é o futuro. O noso futuro é de aguantar a flota que hai, ten que ser competitiva, a flota ten que vivir, e hai que buscar unhas cotas dignas para a flota, para que se manteña, para que un traballador poda ganar o seu sueldo, que é obrigado de ganar o seu sueldo. Pero aquí parece que se está facendo en Galicia unha política, a ver se che tiro a ti para quedar eu. E iso para mí non vai. Blanco reclama diálogo para poñer rumbo cara a un bo futuro para a pesca.